A lenda da serpe, do que eu sei, que eu vin contar moitas veces a miña avó, a meu pai, a moita xente, eu son do Casal, entón a lenda é do Casal, do pobo do Casal. Entonces, eles contaban de que había un monstro, digamos, eles contaban un monstro que había, que viña ao pobo e arrasaba o pobo todo, destrozaba todo. Quería comer, nunha certa época, digamos, que cando despertaba, porque en teoría estaría dormido un tempo, dormía, ou eu que sei, hibernaba, ou eso, entonces que viña ao pobo, arrasaba con todo, comíalle o millo, comíalle as patacas, comíalle, como era tan grande, claro, arrasaba, destrozaba, deixábaos sin nada para comer. Entonces, isto foi a través do tempo, de moitas veces que faía eso, entón o pobo estaba estaba moi amedentado, non? Tiña moito medo, decían como podemos facer para evitar este rollo. Entonces, que pasou? Non sei como fixeron, pero chegaron a un acordo co bicho ise. Entonces, que lle exixiu? Exixiulle de que cada certo tempo tiñan que lle levar unha moza, unha rapaza nova, moza, bonita, para ile comela. Ile papaba, comía. Claro, era unha cousa, unha traxedia tamén ter que ir levar unha filla túa ou unha neta ou quen se fora, levarlla para que o bicho ise se fartara, estuvera dormida, estuvera tranquila, os deixara en paz, pero aceptaron. Entonces, que pasaba? Ibanlle a levar, iban este ano tócame a min, para o ano seguinte tócache a ti, para a outra temporada tócalle a outra, foi sendo así a historia, e entón o pobo estaba tranquilo, seguían coa súa vida normal e tal. Era unha desfeita ter que ir facer eso, non? Entón, un día, chegoulle a vez a un pai que tiña tamén só aquela filla, que era moi guapa, era moi tal. E dixo, bueno, hai que se preparar, que hai que ir para o monte, tens que ir alá, que teño que levar, non quería ir, iban por o camiño chorando, bueno, berrando, falando, que eu non que tens que ir, que non sei que, porque ti, bueno, a rapaza lá foi, e o pai tamén, ca súa tristura toda, claro, como se pode comprender. Entón chegaron alá, que é o sitio que agora ten o nome das serpes, no monte, se chama ali. Había un cruce de camiños ali. Entonces, eles quedaban de lle levar ali a vítima. Entonces chegaron ali, e deixou ali, nun campo que hai á beira do río. Hai un camiño pequeno pegado ao río. A rapaza sentouse ali, despediuse do pai, con moita tristura, tanto un como o outro, e o pai seguiu o camiño para o pobo, e a rapaza quedou ali. Entón, que se puxo? Puxose a rezar, choraba, pero ao mesmo tempo rezaba. Ela tiña unha melena moi grande, o pelo moi longo, e estaba entrenzando o pelo, sentada no campo, á beira do río, e chorando e rezando. Cando tal xa sentiu, que ela xa sentía vir o ruido do dichoso bicho. Pero ela nada, ela choraba e rezaba, entonces chegou ali a serpe estaba se aproximando e apareceulle a Virxe. Entonces apareceulle a Virxe e díxolle, tú non te preocupes que a ti non te come. Ela seguía chorando e rezando e entrenzando a faer a trenza de tal. O bicho iba para comela, para abrir a boca para comela, a Virxe colleu a ariña máis piquiniña que había no río e botoulle ao bicho. E o bicho partiuse en 3 anacos. Cortoua. Foi arrastrándose como pudo, que ainda se arrastrou un cacho, que está ali a pedra para vela, cortada en 3 cachos. Dá un parecido a unha serpe. E a pedra piquirrichiña, a ariña tan piquirrichiña que lle botou, caiu no campo, que está ali para ver tamén, que é unha pedra enorme, que aquilo é tan grande como unha casa. E a serpe quedou convertida en pedra. Entón a rapaza quedou, claro, asombrada ca aquilo que lle pasou. E a Virxe desapareceu. Ela viu a Virxe.
E dixe, tú non te preocupes, que foi o que lle dixo, a ti non te come, isto acabouse. E cortou o maleficio a virxe. A rapaza foise para casa, chegou á casa, cando a viu o pai, dixo, tú como fuxiche, tú que figueche, tú agora sí que vai ser, que agora volve vir tú, pero eso non podía ser, pero tú veña, que non, contaba a historia e o pai non a creía. Non digas nada, vámonos de volta para lá, porque isto non pode ser, tú que me estás a dizer, tú estás a mentir, tú tal... Non lle contes a ninguén, viña de volta ca rapaza, que non, que é verdad, que non sei que non sei que máis. Bueno, alá foi. Foi de volta, e dixolle, ves, levou o Elí, e dixolle, ves como está a pedra? Esta pedra non había no campo, había? Non, pois aí que está. Ves onde está a serpe, o bicho ise? Onde está? Elí. O home creeu, e dixo, madre, pero e agora como habemos de fazer? Para contarlle a xente non vai, os do lugar non van creer tal historia. Víronse mal para que a xente creera esa historia toda, pero ao final a serpe non volveu a aparecer ao lugar, entonces cortouse o maleficio que tiñan o pobo do casal, que era ise.